A polémica inicial tras o anuncio do Goberno deu paso á confusión, aínda que non están claros os detalles sobre a saída dos nenos. A ratificación do Goberno que finalmente si autorizará os paseos foi ben recibida entre os pais. A min pareceme unha medida maravillosa, aínda que solo sexa un cuarto de hora, progresivo, que sexa media hora, pois xa nos dá tempo de poder salir un pouquiño, de poder contemplar o que antes contemplábamos, que nos parecían tonterías, e que ahora nos parecen, madre mía, sabes, o poder volver a ver os pinos, dar un paseo, non sei que, estar con túa nai, ou con teu pai da man, vendo, sei, as gaviotas, mi madre, eso para eles agora, despois dun mes e pico, vai ser eu penso que vai ser un mundo, non? Regule como se regule finalmente a relaxación do confinamento, os alumnos de Cadreche a saída vai nos coller ben preparados. A AMPA traballa dende hai semanas na elaboración de máscaras personalizadas deseñadas por eles mesmos. Levamos desde a semana de Semana Santa, xa coa idea en mente, xa buscamos todo tipo de telas, buscamos un pouco implicar os nenos neste tema, entonces as mascarillas que van sair da nosa AMPA para todo o cole, van ir personalizadas polos peques. Entón, cada un vai, pois, mándanos un dibuxo, xa non nos mandaron, pois cuns bigotes, uns labios, cada un o que lle guste. Entón, un de nós vai pintar esas mascarillas personalizadas. Ademais de estar protexidos e cumprir coas recomendacións sanitarias, estas máscaras pretenden restar dramatismo e normalizar esta difícil situación que os pequenos están a afrontar con grandes doses de imaxinación.